Seguro que na casa se lembran daquela muller que se fixo tan viral porque paseaba unha pomba pola rúa, non? Isto acontecera en Alacante, en Torrevieja. A pomba camiñaba atada por unha correa con tontar normalidade como se fose un cantiño ou un gatiño. Unha estampa absolutamente insólita, polo menos daquela, porque hoxe repetimos no Quen anda aí, e é que, Alba Moledo, compañeira, estás coa dona de Alanis, esa pomba que sorprende a todos, paseando tamén coa súa correa e o seu arnés polo centro da cidade de Coruña. Sí, vamos presentar agora a dona de Alanis, pero antes teño que dar un consello. Un consello para todos os solteiros e solteiras de Galicia. Se queredes ligar, tedes que ter de mascota unha pomba como esta. Din que se liga moito, así que eu vou ir pasear con Alanis. Teño aquí a dona Lucía, voute presentar. Moi boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, é verdade ou non? Ligas ou non coa pomba? É verdade, é verdade. Todo o mundo fala contigo. Se queres, ligas. Se Eu queres, non podo que xa estou amagada. Pero eu sí. Pero ti sí. Entón vou En Pontedeu me ligase moito ca pomba. En Ordes tamén, non? En Ordes tamén. Pois vou ter de mascota unha pomba. A ver, imos camiñar a Alanis, por favor. Alanis quere ir falar, que fago? Fala. A ver, un momentiño que Alanis, temos que facerlle caso a Alanis. A ver, mira unha cousa. Onde coñeciches ti a Alanis? Pois mira, estábamos en Ourense nas termas e de volta paramos en Chantada a xantar e atopeina atropellada. Estaba pobre, boca para arriba, con un ala así. Acerqueime, pensei que estaba morta, dille un pouquiño de auga e bebeu. E xa me doi moita pena e collina. Pero as miñas amigas non querían que Claro, iso te ia a preguntar. Cólleme aí un micro momento, Sí, que isto... claro. O de pasear a Alanis estáse me complicando É un pouco. complicado, sí. A ver, as túas amigas dixeron, pero ti estás tola, como vas ter de mascota unha pomba? Deixa a pomba, non a toques, deixa a pomba, que vas facer? Pero, collina, unha dixo, chamamos o Seprona. O resto, deixa a pomba, pero collín unha caixa, chamamos o Seprona, pasaron de nós e a levei pa Coruña. E agora a levas ao traballo, estás na casa con... Tes dous gatos tamén, creo. 2 gatos e un coello, que tamén atopei abandonado na calle. E como se levan coa pomba? Ca pomba moi mal. O coello é un pouco malo e ataca a pomba, ataca aos gatos, entón, pero os gatiños levanse moi ben ca pomba. E cando a levas a traballar, que din? Ao principio a xente era como un plan, pero que tes aí? Pero moitas veces ela quedase así parada no meu escritorio e parece como un moneco. E a xente, cando leva un rato, dime, ai, Dios mío, pero está viva? E digo, sí, non me gusta ter animales mortos aquí, non. E logo preguntan por ela, sempre veña a xente, e a paloma onde está? Está aquí. Xa é famosa aquí na Coruña. Sou famosa. E a xente cando vas con ela pola rúa como estou indo eu agora, que din? Nada, quedanse mirando e dicen, ai, pero é unha paloma, e tes unha paloma? Se di, sí, que está atropellada, non pode voar. Ai, pois mira, que bonita, ai. E gustalle tocala moito. Din, nunca toquei unha paloma, é moi suave. E eu, sí, é moi suave. Normalmente a levas así ou como a levas? A levo no ombro, como un pirata. Como un pirata. Como un pirata. Fáltame a pata de palo e o parche. Entón, tedes que facelo, non? Levala... Claro, como un pirata. A ver, que... Podo, sí, pero teño que... Espera, cambio a chaqueta porque nesta resbala. Ah, é que a Alanis é fina. Entón, hai chaquetas que sí, outras que non. A ver, esa non. Esa vai ben. Sí, a poño. Sí, veña. Alanis, ven para aquí, tens que collela a ti porque eu igual lle fago dano. A ver, Alanis, por favor, deixa de facer pipí e popó e ven para aquí. Colle ti a pomba. A ver, como fas? Vai así a todos os lados. Así, camiñando a todos lados. Sí. E queda aí tan a gusto. Vai atada porque ás veces olvídase de que non pode voar e salta e cae o chan. E ten a patiña rota tamén. Non pode voar. Non pode voar, ten a la esquerda rota e a pata tamén. Pois mira, para despedir este directo, temos que aconsellar a todo o mundo que teña de mascota unha pomba, que sí. Ah, que sí. Hai que salvar os animais, hai que ser vos con eles. O de ir ás discotecas con ela, podo ou non? Sí, se entra... Digo polo de ligar. Claro, ti vas con ela, además ela... Eu poñolle música e fai así. Ai, sí? Sí. Entón voulle cantar para despedir o directo. Cantas comigo? Cale. Como é a canción de Cucurú, cucú, paloma? Pero que lle faltaba, Alba Moledo. Era que faltaba xa. Está Alanis. Totalmente. Bueno, pois Alanis aí vese que está feliz coa segura. Sí, a nos encanta.
Claro que sí. Non sei eu se ves da perruquería e a Lani se lle dá por facer as súas necesidades aí onde está, pero eso sería outro tema. Xa. Moitas grazas, Alba. Eso sería outro tema, sí. E un placer, coñecer a Lanis.